Bos días, empezamos. Bueno, pues nada, moi bons días. Acabamos de celebrar un consello extraordinario para aprobar, único punto do orden do día, primeira comunidade autónoma que falla, máis, aprobar o teito de gasto non financiero para o ano 2023. Logo o Conselleiro de Facenda e Administración Pública explicará polo miúdo o contido destas cifras, pero, se me permiten detallar brevemente o contexto da decisión que vimos de tomar. Bueno, primeiro decir que Galicia, igual que o conxunto de España, observa un horizonte, levámoslo dicindo estes últimos días, cun bon número de incertezas, as que vai haber, sen unha dúbida, que facer fronte, e, polo tanto, debemos coñecelas, asumilas e prepararnos tamén desde o punto de vista orzamentario. Temos unha inflación sen precedentes, non ten precedentes nas últimas 4 décadas, ao nivel nacional casi un 11%, un 10,8%. Hai moitas incógnitas, enormes incógnitas en todo o que ten que ver co mercado enerxético, tamén incógnitas, de logo non boas perspectivas, vistas as últimas novas, as 12 mesmos, sobre a guerra en Ucraína. Este conxunto de circunstancias preocupan aos cidadáns e, dende logo, preocupan tamén as administracións que, como decía, estamos obrigados a planificalas, prevelas e intentar que os orzamentos sexan útiles para solucionarlas, en definitiva, ser fonte de certezas e non de crear máis inseguridade. Por tanto, con esa filosofía, a Xunta de Galicia levamos a tempo e intensamente o último mes preparando os orzamentos do ano 2023 e a información financeira que nos trasladou o Goberno Central a semana pasada no Consello de Política Fiscal e Financeira supuso, era unha información necesaria, para dar un paso máis nesa elaboración das contas públicas de Galicia para o vindeiro ano. Por tanto, unha vez que se nos trasladou esa información financeira, podemos decir que Galicia vai dispoñer no vindeiro ano 2023 dun teito de gasto non financiero de 12.599 millóns de euros, que é o máis elevado da nosa historia e que vai superar nun 8,2% o que tiñamos, o que está en vigor para o ano 2022. Insisto, 12.599 millóns de euros, un 8,2% máis que do ano 2022. Isto supón que a nosa capacidade financeira, agora o explicará o Consello de Facenda, se eleva en 958 millóns de euros, que irán, como decía antes, nesa liña de programar e planificar as necesidades, sen unha dúbida, que imos ter nos vindeiros meses, a abordar o que consideramos as prioridades fundamentais das galegas e dos galegos, que son as mesmas que intentei delimitar no debate da miña investidura, que é seguir creando postos de traballo de calidade, manter os que hai, ofrecer máis oportunidades para as familias galegas, especialmente as que se atopen ou se vayan a topar nunha situación máis vulnerable e, en definitiva, cimentar un millor futuro para toda Galicia, traballo, familia e futuro. En torno a esos tres eixos estamos elaborando e aprobaremos, como sempre, en tempo e forma, uns orzamentos que intentaremos que sexan, igual que estamos intentando, e creo que conseguindo no ano 2009, que sexan solventes, rigorosos e asustados á realidade dos feitos. A realidade dos feitos son a realidade dos ingresos que imos ter e a realidade das necesidades que imos ter que atender. Por lo tanto, seguir sendo líderes en prudencia financiera. Eu creo que non se entendería que, mentras lle estamos pedindo as economías dos empresarios, as economías dos autónomos, as economías domésticas das familias, que van ter que afrontar dificultades no día a día e, por lo tanto, que sexan prudentes e realistas, que as administracións públicas, pois, elixíramos, de logo a Xunta de Galicia non vai facer unha política pragada de alegrías e de optimismos e de previsións de ingresos que logo non se iban a producir, é dicir, desconectados da realidade. Temos un teito financiero, unhas perspectivas, unhas cifras, é certo que importantes, e, polo tanto, imos intentar aproveitar estas subas do xeito máis riguroso posible, darlle un uso responsable a cada euro público, do primeiro ao último, e intentar que os esforzos dos contribuintes de aquí veñen absolutamente todos os euros que conforman esa cifra de varios miles de millóns de euros, pois optimizarlos para maximizar os investimentos e a atención das necesidades. As proxeccións económicas do Instituto Galego de Estadística apuntan a que Galicia vai recuperar no primeiro trimestre do ano 2023 o PIB antes da pandemia, o PIB que tiñamos antes da pandemia, é dicir, ímoslo recuperar antes que o vai recuperar a media do conxunto do Estado. Por lo tanto, é certo que, con todas as incertidumes das que somos conscientes e que temos que planificar como as solucionamos, é certo que son unhas perspectivas esperanzadoras e que, ademais, se sustentan nas boas cifras de emprego que agora mesmo estamos
registrando. Por tanto, o que hai que facer é traballar para apuntalar esta tendencia e conseguir, con estes recursos financeiros que imos aprobar, que todas esas incertidumes, esas dificultades, o sexan moito menos. Por tanto, este o contexto será que lles quería explicar. Deixois agora co Conselleiro de Facenda que debullará máis polo miúdo as cifras deste teito de gasto que nos permite, como digo, seguir avanzando. Someteremos a aprobación do Parlamento de Galicia o mércores que ven, seguir avanzando na elaboración dos orzamentos do ano 2023 que esperemos que, como todos os anos, se poidan aprobar no Consello da Xunta no mes de outubro e que estén preparados para entrar en vigor, insisto, como no ano 2009, o 1 de xaneiro do ano 2023. Moitas gracias. Gracias, presidente. Pois moi bo día a todos. Como acaba de sinalar o presidente Rueda, vimos aprobar hoxe nun Consello da Xunta extraordinario o teito de gasto para o vindeiro exercicio 2023 que nos permitirá establecer este límite de gasto máximo para os orzamentos do vindeiro ano e, por tanto, pechar o que é o primeiro paso para a elaboración destes orzamentos. En primeiro lugar, e non por deixar de ser habitual, sí que me gustaría salientar a dilixencia do Goberno galego en aprobar este teito de gasto, porque xa apenas unha semana despois de que se celebrara o Consello de Política Fiscal e Financeira, onde se concretaron as tasas de referencia de evolución do déficit e os ingresos do sistema de financiamento, a Xunta de Galicia trae a este Consello Extraordinario o seu límite de gasto non financeiro. Traballamos asiña para poder ter canto antes a pedir canto antes a autorización do Parlamento para este teito de gasto. Este é o segundo aspecto que tampouco é menor, é o trámite que é propio da nosa comunidade autónoma e que nos iguala con máis con outras autoridades nacionais que con outras comunidades autónomas, que é a autorización do teito de gasto no Parlamento de Galicia nun proceso participativo de todos os grupos que marca o inicio do proceso orzamentario. Isto deriva da Lei 2/2011 de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade da Comunidade Autónoma, que foi unha lei pioneira na fixación de reglas que fixaran o marco orzamentario para varios exercicios. Por iso, hoxe tamén presentamos o informe de Estrategia Financeiro Fiscal que aposta pola consolidación de recuperación iniciada xa no ano 21 e recolle as previsións de recursos para os vindeiros 3 anos. Como digo, este é o inicio do ciclo orzamentario, é un ano máis, pois, gracias á estabilidade política e institucional que temos, podemos garantir que o vindeiro 20 de outubro presentaremos os orzamentos da Comunidade Autónoma para o exercicio 23. Se botamos unha ollada a referencia que marca me gustaría que poidera desollar as diapositivas, por eso pode esperar. Estamos unha ollada ao marco económico que marca o escenario financeiro. Podemos ollar aí como establecemos unha previsión de crecemento bastante prudente. O teito de gasto que aprobamos hoxe está baseado no traballo do Instituto Galego de Estatística, cusas previsións macroeconómicas teñen en consideración as circunstancias que estamos a vivir e que están a deteriorar a situación económica mundial nos últimos meses. Estou a referirme á coñecida invasión de Ucraína e ao proceso de incremento persistente de prezos que estamos a vivir. Ademais, en liña coas análises recollidas nos informes da Comisión Europea, a OCDE, o FMI, o Banco de España ou a AIREF,
pois tamén formulamos unha revisión destas previsións de crecemento. En liña, as principais conclusións podedelas atopar nese cadro. Galicia encadeará 3 anos seguidos de crecemento económico logo dun ano 20 que interrompeu o crecemento, a senda de crecemento que levábamos dende o ano 14. E a segunda é que a suma destes 3 exercicios de crecemento permitirá á comunidade autónoma, como acaba de dicir o presidente, recuperar os niveis de crecemento anteriores á pandemia e, por tanto, por diante do resto da media das comunidades autónomas de España. Galicia tamén encadeará 3 anos consecutivos creando emprego derivado deste cadro macroeconómico, o que permitirá que a finais de 2023 situar a taxa de paro por debaixo do 10%. Este gráfico é moi ilustrativo. Aquí podemos apreciar precisamente isto que acabo de describir, como saímos a crise pandémica afecta menos a economía galega que a media das comunidades autónomas e como imos sair xa no primeiro trimestre do 23 imos a recuperar os niveis de crecemento prepandemia. Por lo tanto, seguimos unha recuperación con algúns trimestres de antelación respecto da media española. Isto é posible porque a economía galega tivo este mellor comportamento xa no 20, pero tamén no 21, no que crecimos unha décima máis que a media de España. A consecuencia, como xa avancei, é que a economía galega recuperará antes tamén ese ritmo de crecemento de cruceiro e a partir das análisis realizadas o límite de gasto non financeiro que deriva deste cadro macroeconómico pois medra ese 8,2% ata os 12.600 millóns de euros prácticamente. O anterior cadro macroeconómico é a base sobre o que se calculan as previsións de recadación que fornecen este cadro macroeconómico. As principais características do cadro diferenciamos neste caso o que son achegas ordinarias ao escenario financeiro dos recursos extraordinarios que pasarei de seguido a describir. Pero, bueno, a principal diferencia que podedes apreciar é o importante incremento de recursos, casi 958 millóns de euros máis que o exercicio presente, e que dispoñemos do teito de gasto financeiro máis alto da historia da comunidade autónoma, basicamente debido a un incremento moi importante dos recursos ordinarios do sistema de financiamento e a pesares de que rebaixamos en máis da metade a necesidade de financiamento. É de salientar que a suba ven propiciada por un incremento destes recursos ordinarios, máis dun 15%, como pasamos ahora a describir. As principais diferencias co teito de gasto de 2022, o teito de gasto de 2022 é o orzamento, é o teito de gasto definitivo de 2022, garda unha serie de diferencias importantes, a estrutura non é comparable polo que acabo de dicir agora mesmo. En primeiro lugar, a fortaleza coa que medran os recursos do sistema de financiamento. En segundo lugar, o límite de gasto non financeiro para o 23 recolle o primeiro ano da programación 22-27 da nova senda de fondos estruturais e de investimento da Unión Europea, correspondentes a ese marco. Ademais, desaparecen algunhas achegas extraordinarias, como a achega pola sentencia do IBE que aportaba ao presente teito de gasto 211 millóns de euros, se lembran, e tamén a compensación da liquidación extraordinaria do sistema de financiamento do ano 20 que impactou tamén no teito de gasto deste mesmo ano por importe de 368 millóns de euros. E por último, como dicía, se produce un esforzo na senda de reducción do déficit público a medio prazo que pasa do 0,6% do PIB ao 0,3% do PIB. É dicir, reducimos a metade a necesidade de financiamento. Como calculamos? Bueno, aquí tedes a senda. Como pode apreciarse, esta é a senda de tasa de referencia de endeudamento, porque os obxectivos de estabilidade, como saben, están excluídos por a cláusula de salvagarda activada pola Comisión Europea, e aí, como podemos ver, o déficit global pasará dun 5% a un 3,9% e, para o caso das comunidades autónomas, dun 0,8% a un 0,3% varía esta tasa de referencia. Como pode apreciarse tamén no cadro que estamos a mostrar,
as administracións que realizan un maior esforzo de reducción da necesidade de financiamento son as comunidades autónomas, que reducen en máis da mitade esta necesidade de financiamento. E tamén resulta curioso que, a pesares de que as comunidades autónomas supoñen máis do 30% do gasto consolidado de todas as administracións, únicamente se lles reserva a capacidade de endebedarse en apenas un 7% da contía global, que é un 3,9%. Ben, deixando un pouco esta senda de endebedamento prevista, podemos apreciar un pouco as diferentes partidas que compoñen o teito de gasto e como elaboramos. En primeiro lugar, partimos dos ingresos propios da comunidade autónoma, a nosa participación nos tributos cedidos, os ingresos do sistema de financiamento, que, como se anunciou a saída do Consello de Política Fiscal e Financeira, aumentaban un 23,3%. Este incremento tan forte do 23% é debido a que neste exercicio tiñamos unha liquidación negativa de 367 millóns de euros, polo tanto, dese menos 367 a máis 600 que teremos no vindeiro ano é o que supón ese incremento tan forte. Os outros recursos non financeiros son os ingresos propios da comunidade autónoma e outros tipo de ingresos como as certificacións de fondos europeos de exercicios pechados e os ingresos patrimoniais da Xunta de Galicia. Finalmente, os ingresos finalistas suben nun 16%, basicamente son as achegas para recursos finalistas de emprego e tamén os propios ingresos do sistema de dependencia, a coparticipación que ten que financiar a Administración Xeral do Estado. E, por último, como acabo de describir, a necesidade de financiamento que pasa a reducirse en algo máis da mitade en términos nominais de 422 millóns de euros a 189 millóns de euros por esa baixada da tasa de referencia. A última liña é un axuste contable, son os axustes de contabilidade nacional, que varía lixeiramente de 41 a 59 millóns de euros. En total, 11.914 millóns de euros de recursos ordinarios, que supón un crecemento do 15,6%. Se pasamos á seguinte diapositiva, podemos apreciar os ingresos extraordinarios. Nestes recursos, basicamente quedan dúas partidas para o teito de gasto de 2023, que é a programación do mecanismo de recuperación e resiliencia para o vindeiro exercicio, que acada os 535 millóns de euros, e a programación do fondo de REACT-EU, que acada os 150 millóns de euros tamén no vindeiro exercicio no que remata, como ben é coñecido. E temos as dúas achegas extraordinarias ás que facía referencia anteriormente, os 367 millóns de euros de compensación de liquidación negativa e as sentencias do IBI, que este ano, evidentemente, son cero e, por tanto, non aportan nada ao teito de gasto. En total, medran os recursos ordinarios e decrecen case a metade as achegas extraordinarias. En definitiva, para o vindeiro ano temos eses 12.600 millóns de euros que podemos resumir con unha magnitude financeira que dimana de máis ingresos ordinarios, máis fondos estruturais, menos déficit e menos recursos extraordinarios. En total, 12.600 millóns de euros, 958 millóns de euros máis. Para resumir esta presentación, este teito de gasto que marcará a elaboración dos orzamentos do vindeiro exercicio nos que xa está traballando o Departamento de Facenda da Xunta de Galicia en colaboración co resto das consellerías. Dicir que presentamos o maior teito de gasto dende que existe este instrumento na comunidade autónoma, que contará con eses 12.600 millóns de euros, que o aprobamos en tempo e forma unha vez máis logo da reunión do Consello de Política Fiscal e Financeira, que anunciamos con realismo e rigor, actualizamos o cadro macroeconómico deste ano e do seguinte consonte as previsións do IGE, que prevemos encadear 3 anos consecutivos de crecemento, o que permitirá que Galicia recupere o nivel de crecemento no primeiro trimestre de 2023 antes que a media das comunidades autónomas, cun crecemento que permitirá seguir creando emprego ata situar a tasa de paro por debaixo do 10% o vindeiro exercicio, e cunha reducción a máis da metade das necesidades de endebedamento. Un teito de gasto de 12.600 millóns de euros que nos permitirá elaborar uns orzamentos que apoien as familias, sectores e empresas máis vulnerables á subida de precios que estamos a vivir, que garantirá seguir prestando uns servizos públicos esenciais
de calidade para o que traballaremos na súa mellora tamén nos vindeiros orzamentos, que impulsará os proxectos financiados con fondos Next Generation, en especial os que temos que xestionar as comunidades autónomas, os que se refiren ás conferencias sectoriais, e que servan para desenvolver, en definitiva, o PEG 2030, que estamos tamén a tramitar no Parlamento de Galicia, para avanzar cara a unha Galicia máis sostible, ecolóxica, climáticamente neutra e máis digital. Unha vez que temos aprobado este teito de gasto, como saben, o paso seguinte é leválo ao Parlamento de Galicia para o seu debate en pleno. Moitas grazas. Non sei se para o conselleiro ou o presidente, eu quería preguntar se podemos esperar nos presupostos do 23 cambios nos impostos en Galicia ou se polo menos nos poden confirmar se a Xunta estuda deflactar as tablas do IRPF, descontar a inflación. Gracias. En plena elaboración orzamentaria, por tanto, todas esas preguntas tamén estamos a facernoslas neste intre, non? Pero sí que quixera decir que esta marxe extraordinaria que temos para este orzamento debe administrarse con cautela, porque o futuro non é tan optimista como mostran estes orzamentos, sino que será moito máis moderado, e nós queremos darle estabilidade a esta evolución das finanzas públicas autonómicas e, por tanto, administraremos esta marxe financeira con extremada cautela e, cando presentemos os orzamentos, pois veremos cales son as medidas tributarias que podemos ter en conta. O que sí que podo anunciar como é público é que imos consolidar as medidas tributarias que temos implantadas a toda agora e que tamén as medidas que anunciou o presidente Rueda no seu debate de investidura estarán nos orzamentos do vindeiro ano como era de prever. Sí, presidente, se me permite una pregunta que no tiene que ver con cuentas. De cuentas xa non hai ninguna máis respecto ao orzamento, sí. Sí, se vos parece. Perdón, Sí, bos días. Falaban de administrar este teito de gasto histórico con prudencia. Eu quería preguntarlle se os orzamentos van a agotar ese límite de gasto. É dicir, se os orzamentos para o ano que ven van a ser de 12.600 millóns. Gracias. Pois deixa algunha nova para o 20 de outubro. Aquí estamos no teito de gasto e esta é a marxe que temos para elaborar os orzamentos. De aquí aos vindeiros meses o concretaremos. Non podo dicir máis. Sí, relacionado con isto da cautela, de administrar con cautela estes ingresos extraordinarios, estes ingresos, quería saber se houve algún tipo de debate no Consello a hora de aumentar un 8,2%, xa que o aumento de ingresos son un 15%, xa deciden vostedes a metade. Non sei se houve algún debate. Non houve ningún debate sobre o incremento dos ingresos. O Consello de Política Fiscal o único que se trasladou foron as achegas do sistema de financiamento globais. Posteriormente, ese día tardiña comunicáronse por escrito as particulares para cada comunidade autónoma o que era a tasa de referencia, esa muda que hubo sobre o plan de estabilidade que presentou o Reino de España había 2 meses perante a Comisión Europea, que establecía unhas necesidades de financiamento, unha tasa de referencia para as comunidades autónomas dun menos 0,1% do PIB, que mudou ata o menos 0,3%, pero non se fixo ninguna referencia. Sí que a ministra o que dixo é que un pouco o mesmo que estou a indicar eu, que había que administrar con cautela esta marxe, porque este ingreso extraordinario que deriva en gran medida da liquidación do ano 21 do sistema de financiamento non se vai consolidar e, por tanto, se empregamos estes recursos adicionais en consolidar políticas de gasto que requiran necesidades financeiras iguais para o futuro, pues podemos meternos nun problema. Supongo que se estará investigando, pero ¿qué sabemos de las causas de los incendios que sufrimos desde este fin de semana, sobre todo en la provincia de Pontevedra? ¿Hay indicios de intencionalidad? Y, por cierto, me estreno preguntándole en Consello, soy Bernardo Montaña, de Informativos Telecinco. Muy bien, pues bienvenido. Todo indica, no está establecido taxativamente, pero todo indica por cómo se produjeron varios focos. Cuando se empezaba a controlar uno, surgió otro foco, las horas, y efectivamente todo indica que
podrían ser provocados y, por lo tanto, esto no nos puede hacer olvidar. Es cierto que los grandes incendios de hace 15 días en Ocaurel y en Valdeorras tenían un origen distinto, estaban provocados por unos fenómenos tormentosos muy poco habituales en Galicia, pero por desgracia volvemos a la práctica habitual de incendios provocados y en este momento están abiertas investigaciones. Podríamos estar, ojalá, ser prudentes, cerca de poder determinar los autores, pero esto hasta que no se, en fin, no sabe si van a acabar o no bien estas pesquisas, pero todo indica que sí, que han sido provocados. Tamén sobre os incendios, quería preguntarlle polas declaracións na cadena SER da fiscal delegada de Medio Ambiente en Galicia, que insiste na necesidade de deseñar uns novos protocolos de extinción, e, bueno, tamén di que son insuficientes, bueno, pois a ver se está traballando nesta liña, tamén na liña de prevención. E xa lle pregunto sobre outro tema, pechamos o mes de xullo, mes grande de Santiago, gustaríame saber cales son as cifras, se seguimos batindo récords de turismo aquí na capital. Bueno, o primeiro, sí, efectivamente, escoitei as declaracións da fiscal de Medio Ambiente, estamos de acordo en que hai que seguir perseverando na prevención. Eu vou dicir, respecto ao dispositivo de extinción, poucas dúbidas hai de que é un dispositivo potentísimo, dos millores, para min o máis preparado de toda España, e, dende logo, en canto a medios disponibles, tanto humanos como materiais, creo que dos máis potentes que, sen ninguna dúbida, existen non no noso país e probablemente en moitos países. A segunda parte, que é o tema da prevención, temos feito, recordado estes últimos días, esforzos importantes, 33 millóns de euros adicados a tarefas de prevención, 59.000 hectáreas de terreo limpadas, 6.000 kilómetros de pistas desbrozadas. Eu creo que son datos que falan de que se fai un esforzo tamén importante cando non hai lumes, que hai que seguir perseverando, que hai que seguir aumentando o gallá, que podamos disminuir os recursos dedicados á extinción e, ao mesmo tempo, aumentar os destinados á prevención. Eso querería decir que as cousas van por o bo camiño, pero mentre existan lumes, todo o mundo entende que hai que ter un dispositivo potente para poder apagarlos. Ao mesmo tempo, seguiremos insistindo na prevención e tamén, valga a redundancia, insistindo en que non só é tarefa da Xunta de Galicia, ni siquiera é só tarefa das administracións. Os propietarios particulares tamén teñen que ser conscientes de que isto é unha tarefa de todos e, por lo tanto, o gallá podamos seguir avanzando neste sentido. E respecto á segunda pregunta, sí, acabamos de pechar o mes de xullo, onte, 31 de xullo, con unha cifra de acollida de peregrinos, o que digo sempre, compostelas expedidas, peregrinos son máis, pero a cifra que non ofrece ninguna dúbida son as compostelas, casi 10.000 máis das que se expediron no mes de agosto do ano 2019, que fora o récord absoluto. Por lo tanto, no mes de xullo deste ano 2022, 10.000 máis que no mes de agosto do ano 2019, que foi o último gran ano e o último gran mes xacobeo. Tanto, todo apunta que este mes de agosto vai ser tamén un mes de récord, e non só en canto ao Camiño de Santiago, que, sen unha dúbida, o Xacobeo está exercendo o gran tirón para traer a xente a Galicia, senón en xeral en todas as cifras de ocupación hoteleiras e hosteleiras en Galicia, que están sendo francamente boas e que esperemos que se manteñan con tranquilidade e consolidándose, ademais, e non só no mes de agosto, que está claro que vai ser un gran mes, senón tamén nos meses vindeiros. Agardemos tamén que a chegada do AVE, que é fundamental, unha mágoa que non este xa consolide todo iso e que teñamos tamén un turismo desestacionalizado nos vindeiros meses. Alguna pregunta máis? Moi ben, moitas gracias.